Bueno, estamos aquí na revolta das patacas fritidas. A ver, en que consiste a revolta das patacas fritidas? Vamos ver, estamos aquí para celebrar, que é o que mellor sabemos facer, que hoxe se fan 2 anos da tomada de pose de efecto como presidente da Xunta. Neste mesmo lugar nos encontramos, na Praza do Obradoiro, 2 anos en que o noso presidente, en vez de asumir as súas responsabilidades como que é presidente, optou por pasar olímpicamente do asunto e continuar exercendo de líder da oposición galega, e non só, senón a nivel estatal. Por iso pensamos que hoxe o que conmemoramos aquí é un auténtico récord olímpico, superando de 2 anos en goberno, 730 días, superando a marca que até agora tiñan o Iraque primeiro e a Bélxica, onde semanas atrás a xuventude belga salió á rúa, para facer a súa revolución, a revolución que chamaron das patatas fritas. Entón, isto é unha pequena homenaxe ao noso presidente, nunca ben ponderado, e a mocidade da Bélxica, claro. Flamengos e balóns. Bueno.